Bueno, home, desexoche que teñas moita sorte con ela, que todo vos vai moi ben. Graciñas. Eu espero que si, xa que as súas formas e maneiras non parecen dicir o contrario. E para onde a levas agora? Levo-a para a miña casa porque ali é onde teño todo disposto. Pero antes quero que a vexan meus pais. Iso é correcto. Bueno, ben, deixo vos ir logo antes de que vos colla o viruxe. Non sexa o demo que se che acatarra me botes a min a culpa. Non, iso non pasaría. Pero de todas maneiras non está mal pensado. Ademais, ainda temos que andar algo para coller o coche. Bueno, hasta logo. Bueno, xa che contarei como me vai con ela. Hoxe estou ledo, coño. Moito me tardaba a facer o que fixe. Non notar nin tan siquiera o cambio de casa. Xa que che teño preparado un local expresamente para ti. Incluso penso que nin a hora de comer terás problemas para adaptar. Moito me tarda que te vexen miña nai, que sempre anda a dicir que non sei escoller nada ben. Pero hoxe, de seguro que vai quedar un cacho grande apampando para ti. Anda máis ou é que cansas? Mira, ves? Ali temos o coche.